Programa de bonos corazón que tan bons resultados deu durante o ano 2021, dos cales 75.000 euros estarán destinados aos barrios de San... Perdón un segundo. Por favor, os señores concelleiros fagan o favor de apagar os seus micrófonos. Sí, están hablando así, pero non... Non nos deben oír. Non sois? Non. Non escoitan? Pois, a ver se resolvemos ese problema, entón. Escoitan agora? Sí. Sí, perfecto. Volvemos a comenzar, entón. Doña Marta, cando vostede queira. Bueno, bo día a todas e a todos. No proxecto de orzamentos para o ano 2022 prevese unha partida con 275.000 euros para o fomento do comercio e da hostelería a través do programa de bonos corazón que tan bons resultados tivo durante o ano 2021, dos cales 75.000 euros estarán destinados aos barrios de San Pedro Concheiros. Se ben o proxecto de orzamentos prevese a levar ao pleno da Corporación durante a primeira quincena do mes de febreiro, o certo é que na actualidade cumpre poñer en marcha canto antes o programa específico destinado aos barrios de San Pedro Concheiros. Por dita razón, sometese a consideración deste pleno o crédito extraordinario por importe de 75.000 euros para levar a cabo un programa específico de bonos consumo no barrio de San Pedro Concheiros que, sen dúbida, terá un efecto multiplicador na economía local, achegando recursos á cidadanía, a vez que incentiva o consumo en sectores estratégicos para a nosa cidadanía. Finalmente, indicar que o financiamento farase a cargo das seguintes partidas do orzamento prorrogado. 68.000 euros con cargo a aplicación orzamentaria que contén o crédito para facer fronte á achega á sociedade para a promoción de iniciativas empresariais que está dotada no prorrogado con 143.000 euros. Non obstante, durante o ano 2022 a aportación necesaria será de 75.000 euros segundo a previsión orzamentaria desta sociedade para o ano 2022, polo que se pode dispoñer do crédito restante para a modificación orzamentaria obxecto deste informe. 7.000 euros con cargo a aplicación orzamentaria dotada no prorrogado con 100.000 euros destinado aos premios empresariais Compostela Móvese. Non obstante, durante o ano 2022, o crédito necesario para dita finalidade será de 60.000 euros que se adicará á creación dunha liña de premios dirixidos a empresas e a entidades da economía social con sede social, fiscal ou actividade en Santiago de Compostela e que desenvolvan boas prácticas. Nada máis pola miña parte. Moitas grazas. Abrimos turno de intervencións polo bloque. Doña Goretti. Sí, bo día. Como xa anunciamos previamente, como xa fixemos na comisión informativa previa, nos imos votar a favor deste punto. Estamos de acordo coa proposta. De calquera maneira, queremos comentar dúas ou tres consideracións para que quede constancia, que xa as fixemos tamén na propia comisión. O BNG presentou durante o ano pasado diferentes iniciativas para que houvese un plan de axudas, con axudas directas, para aqueles barrios afectados polas obras, de maneira moi especial o barrio de San Pedro e dos Concheiros, e daquela o PSOE, o grupo de goberno, non aceptou, dicía que era discriminatorio a respecto de outros barrios, a pesar de manter noutros momentos unha consideración diferente, o que pasou, por exemplo, no barrio de Conxo no seu día, e onde vemos que aínda hoxe o barrio de Conxo non se recuperou dunhas obras moi longas, moi prolongadas no tempo, con moitos problemas e comercios que non foron capaces de resistir. Esta é a situación que nestes momentos está en San Pedro e nos Concheiros, cunhas perdas moi importantes e mesmo algún comercio que tivo que pechar, así que o único que podemos facer nestes momentos é alegrarnos do cambio de posición do grupo de goberno. O certo é que esta fórmula válenos aos bonos corazón, podería ser unha cantidade superior, poderían ser outras as fórmulas, pero nos válenos sobre todo cando, como se nos comentou na comisión, o que se fixo foi recoller todo o ámbito, porque inicialmente parecía que só se quería facer sobre os Concheiros e ao final vai toda a Rúa de San Pedro, Rúa do Mesanto, en unha serie de rúas que, como se nos informou na comisión, sí que están recollidas aquí. Con todo, nos
non podemos deixar de comentar aquí que esta iniciativa non pode ocultar o que significa de un certo desastre toda a xestión desta obra, todos os atrasos que tivo e, sobre todo, a transmisión informativa que se fixo dela para o conxunto da veciñanza, con falta de rigor, con incoherencias e con mentiras. Son cuestións que xa sei que trataremos noutro pleno, no pleno ordinario deste mes, pero é lógico deixalo aquí, porque non poden ocultar, desde logo, esta aprobación, todo o que aconteceu, porque ás veces, cando se falta a verdade, parece que non é mentir, non? Alegrámonos deste cambio de rumbo, pero o certo é que o Goberno ten que dar moito máis que explicacións a respecto de todo o acontecido cos concheiros, e sobre todo ca obra da Rúa de San Pedro e dos Concheiros, e sobre todo porque, cando estamos desbatendo isto no pleno, deberíamos de saber cal é o prazo final de remate das obras, algo que nestes momentos non sabemos, non? Facemos esta convocatoria de pleno urxente, rápida, este día, porque parecía que había moitas urxencias para que o 26 de febreiro pudesen estar activos, non? Non é que o 26 de febreiro, sábado de Antroido, sexa o mellor día, digamos, para o comercio local habitualmente, pero parecenos ben que poidan estar habilitados canto antes. O problema é si van estar daquelas rematadas as obras. Temos unha incógnita en riba da mesa nestes momentos, con esa nova prórroga solicitada que nos levaría até finais de marzo, e entón creo que, aínda que nos van decir, supoño, que este non é o tema do pleno, o lóxico sería saber nestes momentos cal vai ser o prazo, cando se van activar, cando se van rematar estas obras. Insisto, a nos danos igual que este tema que se fale no pleno do día 27 e imos ficar co positivo. O positivo é que houve un cambio de rumbo, un atender ao que decía a veciñanza e ao que decía non só o Bloque Nacionalista Galego, senón o conxunto da oposición, e, por tanto, a facer e a cometer estas axudas a través destes bonos corazón. Así que é certo que neste caso os bonos corazón foron unha boa iniciativa, foron unha iniciativa que dinamizaron moitísimo o comercio local e, por tanto, insisto, o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor. Moitas grazas. Dona Marta. Sí, moi bo día a todos e todas. O noso voto, como non podía ser de outra maneira, e xa foi tamén adiantado na Comisión de Facenda, vai a ser a favor. Pero nos gustaría facer unha serie de consideracións e tamén de recordatorio e de memoria. Porque cumpre lembrar hoxe que os bonos corazón foron, dende un primeiro momento, unha iniciativa de Compostela Aberta. Foi unha iniciativa que a levamos ao pleno de decembro pasado, ano pasado, xunto con outra serie de medidas urxentes para o barrio, que tiñan que ver máis tamén con aspectos vinculados á mobilidade e aos graves problemas que están relacionados con este desastre de xestión das obras de Concheiros. Pero cumpre lembrar, ademais, que foi Compostela Aberta quen falou destas axudas dos bonos corazón para o pequeno comercio, para a hostelería, en todo o barrio de San Pedro e non de maneira específica para aqueles locais que lle afectasen as obras xusto na Rúa de Concheiros. Porque inicialmente hai que lembrar que o Goberno entendía que de haber eses bonos que deberían solamente ser en esa parte, nos comercios pegados á Rúa de Concheiros. E cumpre lembrar tamén que estes bonos formaron parte do proceso de diálogo e de negociación co Goberno, de tal xeito que a nosa posición de viabilización dos orzamentos estivo en todo momento condicionada e motivada a unha serie de compromisos, pero fundamentalmente entre esos compromisos figuraban os bonos corazón, os bonos de consumo para o barrio de San Pedro. E cumpre lembrar que, ademais, Compostela Aberta reclamou unha cantidade superior a que hoxe se aproba aquí. Compostela Aberta, no seu momento, solicitou en esas conversas, en ese proceso de negociación, 150.000 euros para os bonos corazón barrio de San Pedro. Digo isto porque xa nos ten acostumados o alcalde a non querer recoñecer públicamente este feito e mesmo a veces a presumir diante dos comerciantes e, por suposto, diante da prensa como se fose unha iniciativa propia do Goberno, pero non, é que esta iniciativa, como digo, se pode ver no pleno do mes de decembro.
E para aqueles que lles falla a memoria, o goberno inicialmente, como vos decía tamén, non veía con vos ollos unhos bonos de San Pedro porque prefería non poñer o foco aí, nese barrio. Entón, bueno, pois exhibían argumentos en relación a si poderían ser discriminatorios con outros barrios. E aí lembro tamén, en ese caso, as declaracións do concelleiro Sindo Guinarte. Pero estes bonos corazón impulsados por Compostela Aberta non son outra cousa que un intento de dar unha pequena resposta a unha grave crise económica pola que pasa o comercio e a hostalería neste barrio. E pasa por esa situación de crise grave económica debido ás xestións, a peor das xestións imaginables posibles para unhas obras por parte dun goberno municipal, non? Porque as obras de Concheiros, que mes a mes seguen acumulando retrasos, son as obras das mentiras, son as obras da falta de diálogo efectivo. E non esquezamos, son as obras que obrigaron xa a pechar comercios e que obrigan a malvivir ou a sobrevivir a pequenos bares e a pequenos comercios a día de hoxe, despois dos últimos retrasos anunciados e ocultados dos novos 49 días que vai ampliarse a obra de Concheiros. Polo tanto, estes bonos non son máis que un parche necesario e imprescindible, pero ante unha mala ou nefasta xestión. Hoxe estamos aquí, polo tanto, ante unha medida, como decía agora, necesaria, urxente, e agardamos que poda axudar a dinamizar a vida comercial e económica do barrio de San Pedro que tanto está sufrindo pois todo este desleixo. Nada máis, o noso voto vai a ser a favor. Grazas. Moitas grazas, doña María. Grazas, alcalde, bo día a todos e a todas. Pois como xa recordaron as compañeiras, a señora San Martín e a señora Lois, no pasado mes de decembro, no pleno, aprobáronse 3 iniciativas referentes ao barrio de San Pedro Concheiros. A iniciativa do Bloque, que entre outras cuestións solicitaba a posta en marcha dun plan de reactivación económica, como recordaba a señora San Martín. A iniciativa de Compostela Aberta, que estaba formada por 6 puntos, un deles precisamente era os bonos corazón, pero tamén a iniciativa do Grupo Popular, que propoñía a execución dunha ampla campaña de dinamización comercial e hosteleira no barrio, así como un plan de mobilidade para a zona. O debate estivo claro. Os tres grupos da oposición forzaron o goberno municipal, que se abstivo en todas as propostas, cabe recordar, a mover ficha para que houbera unha acción positiva cara a paliar a desastrosa xestión da obra de Concheiros e a afección que esta está provocando en todo o tecido económico da zona, particularmente no comercio, mais tamén na hostalería e outros servicios. E aquí estamos, nun pleno extraordinario para aprobar un crédito extraordinario para pôr en marcha o programa Bonos Corazón para o barrio de San Pedro Concheiros. O goberno municipal confirma así o que vimos, o que estábamos dicindo dende hai meses e que en principio se negaba. A obra da Rúa Concheiros é un desastre, sin paliativos, mal planificada, mal executada e terá un mal futuro, auguramos dende o Partido Popular. Confirma que o goberno municipal actúa por impulsos, cunha visión curtoplacista para a galería e asume a tesis do bono corazón porque a máis sinxela, testada, rápida e efectista. E, ademais, como recordaba a señora Lois, porque lle vai a permitir aprobar os orzamentos do ano 22. Señora Lois, confórmase vostede con ben pouco, cun parche, o acaba de decir. Confórmase cun prato de lentellas? Sí, de lentellas viúvas. O noso voto vai a ser de abstención en coherencia co expresado no pleno do 22 de decembro. Para o Grupo Municipal Popular, os bonos corazón son unha boa iniciativa, xo dixemos entón, que debería ser unha medida máis dun plan máis ambicioso, completo e sostido no tempo. Non pode ser que a dinamización que pedimos empece e remate nos bonos corazón. O noso grupo non entende as presas do señor alcalde por traer este tema a un pleno extraordinario cando a vindeira semana hai un pleno ordinario onde cabe perfectamente debater esta iniciativa. E non entendemos as presas porque a obra non vai estar rematada antes de abril, polo que esperamos que a campaña non se poña en marcha coa rúa sen terminar. Na nosa opinión, esta campaña debe servir para que a veciñanza de Santiago se achegue a Rúa Concheiros, o barrio de San Pedro, a facer compras, a gozar da hostelería, a gozar do barrio en sí.
Trátase de que os veciños e veciñas do señor Fernández de Pontepedriña, dos veciños e veciñas de Galeras, da señora Rosón e do señor alcalde, ou os veciños dos meus compañeiros do Ensanche, tanto o portavoz como Ramón Quiroga, por poñer exemplos, vayan a mercar o barrio. Non se trata da que a señora Navia e máis eu sigamos facendo consumo no barrio, porque xa o adoptamos comprar ali. Este atractivo e estímulo só se poderá dar se o barrio é transitable, presenta unha cara amable e acolledora. Se hai unha motivación extra para facer o desprazamento, a pé, claro, porque o transporte público urbano nin coches son factibles hoxe no barrio. E veremos como é no futuro. E aí que na nosa proposta faláramos dun plan de mobilidade. Señor alcalde, preocúpanos que vostede utiliza esta medida extraordinaria, se me permite decirlo, dun xeito frívolo, porque o urxente e o extraordinario non pode demorarse máis, é o remate da Rúa Concheiros e os proxectos estreitamente ligados á mesma que están sin iniciar. Xa o dixemos en decembro, o Grupo Municipal do Partido Popular preocúpanos que hai máis dun ano que tiña que ter empezado a obra do aparcamento de Castela e que a día de hoxe segue sen comenzar. Preocúpanos a marcha lenta de reformulación do aparcamento de Altiboia e, sobre todo, preocúpanos que na mesma Rúa Concheiros queda a intervención nos números pares afectados por ese novo proxecto que o señor Fernández comentou en agosto, pero que tampouco ten iniciado nada. Como a unión dese percorrido peonil entre o propio parking e a Rúa Concheiros. No, señor alcalde, esperamos que vostedes se dea cando menos a mesma presa para avanzar en todo o que lle queda por facer o Goberno municipal neste barrio. Esperamos tamén que cumpra co mandato plenario e deseñe un plan de dinamización comercial e hosteleiro para o mesmo que foi aprobado no pleno do mes de decembro. Grazas. Moitas grazas. Casi vou replicar eu. Bueno, que nunca deixan de sorprenderme. No caso de Goretti, simplemente vou decir unha cousa, Goretti. Mentir é decir algo falso a sabendas. Cando hai un error porque se facilitan uns plazos por parte dos técnicos e das empresas constructoras e se fan públicos esos plazos, non é unha mentira. É un dato equivocado, pero non é unha mentira. Simplemente a nivel de matiz. Doña Marta, bueno, vostedes se atribuyen todos os méritos, me parece ben, todos podemos participar en isto. O que sí me gustaría precisar de dúas cousas. Primeiro, que o compromiso de sacar este programa de axudas está publicado desde os primeiros días de decembro, despois dunha reunión que houbo coa Asociación de Comerciantes. Non me lembro ahora mismo da data exacta, pero estou seguro que nos medios de comunicación consta ese compromiso da primeira reunión que houbo coa Asociación de Comerciantes xusto no despacho de aquí ao lado, e nos comprometimos ese fixo público a poñer en marcha un plan de apoio no momento en que se remataran as obras. É verdad que en aquel momento se dixo no momento en que se remataran as obras. Terceiro, a hora de dar leccións, eu lembrolle Sar, Montero Ríos, Avenida de Vila García. Non sei se houve algún plan de apoio ao comercio ou a hostelería desas zonas afectadas por obras durante o goberno de Compostela Aberta, pero non me consta. Doña María, o seu é máis grave, porque ali hai dúas obras, as que executa a Xunta e as que executa o Concello. As que executa a Xunta empezaron un ano antes. Que pasa? Rodríguez de Viguri, Avenida de Lugo, Avenida das Fontiñas, eso non forma parte do conxunto, porque vexo que esas obras non remataron e empezaron un ano antes, pero vostede para eso non mira. Mira solo para a outra parte. E aí teño que lembrar dúas cousas. A primeira, que nos recibimos heredado un proxecto do ano 2018 do arquitecto don Eduardo Cruz, contratado pola Xunta de Galicia, e que a Xunta de Galicia se negou a executar, e que nos comunicou que non o iba a executar polos problemas que había. Proxecto que eu non sei se estaba estudiado ou avalado, pero en todo caso estaba incluído no convenio que asinou Compostela Aberta coa Xunta de Galicia para realizar esa obra. Por lo tanto, nós recibimos un proxecto
Un proxecto con todas as dificultades que teña. Un proxecto que ignoraba que había familias vivindo debaixo. Un proxecto que ignoraba que había un depósito de gasóleo. Un proxecto que non cambiaba a rede de colectores, sino que mantiña a vella, e un proxecto que prevía unha única dirección de salida e non dirección de entrada e salida, como nos pedían os veciños, e un proxecto que facía unha beirarrúa de 6 metros e outra de 3 e pico. Todo eso houve que cambiarlo, e eso o asumeu este goberno. Acabou o seu tempo. Abrimos o segundo turno. Doña Goretti. Sí, sempre pasa un pouco mesmo, non? Que en vez de recoller así con unha certa humildade o tema de que hai cousas que se están facendo mal, o que se fai é ver que disparamos. Entón, agora disparamos a oposición, que igual é responsable non do que está acontecendo. Claro, sobre o tema de mentir. Ocultar información é mentir. E máis se fai un cargo público. Entón, claro, xa non é simplemente que ti saias a decir hai un expediente aquí e logo saias pola tal e empeces a chamar aos medios e digas non era un expediente, era outra cousa. Bueno, pode ser, vamos a deixalo que iso foi unha confusión. Agora, ti tes datos, tes información, sabes que vai a pedir prórroga, sabes que isto non se vai a acabar o 22, ti estás ocultando esa información, non a estás trasladando, iso é mentir. Ocultar a información, ademais, serve tamén para utilizar os tempos como a cada quen lle interesa. Entón, o goberno non lle interesa poñer o foco en que sabía perfectamente que o día 22 isto non ia acabar, isto podíase ter amañado a tempo, xa falaremos, pero desde logo ocultar a información é un cargo público, un cargo de administración, é mentir. Logo, por suposto que hai unha obra da Xunta impresentável que está, pero claro, o Concello é responsable da súa parte e o Concello, cando recibiu un proxecto herdado, dixo ímolo recoller, imos escoitar a veciñanza, imos facer modificacións e ímolo facer en tempo. E o que non se pode estar é continuamente, atraso tras atraso e sen poñer nada da súa man para intentar evitar algunhas cuestións que foron absolutamente xestionadas de maneira catastrófica. Teremos tempo de falalo. De calquera maneira, tamén teñen que recoñecer unha cousa, que aquí houbo propostas debatidas en pleno. O mes de decembro, lembraba María, 3, pero xa o mes de novembro o BNG trouxe unha proposta para xustamente facer un plan de axudas. Nos dous plenos, nun e noutro, e de logo en tertulias, e logo en outro tipo de debates, vostedes insistiron en que era unha discriminación completa facer unha axuda á xente que estaba discriminada, que estaba afectada polas obras. E defenderon mesmo que iso non se podía facer e que no seu momento, pois casi que foi un erro que o portavoz do PSOE, noutro momento, Paco Reyes, que o pedise para Conxo, porque iso era unha discriminación para o resto. Entón están aí as videoactas. O problema é que ao final parece que non temos memoria. Entón, non poden presumir moito de que vostedes xa tiñan esta iniciativa. Esta iniciativa, desde logo, de facelo a través dos bonos corazón, a nos valíanos a través do outro. Coincidimos con María en que este plan non chega. Coincidimos en que non chega, en que non era todo o que nós quixéramos, en que ten que ser un plan máis ambicioso que favoreza que iso se manteña moito máis no tempo. Agora, a unha iniciativa que hai, aínda que sexa pequena, eu creo que sí que ten lógica apoiala. Imos apoiala. Agora, non se atribúan tantos méritos e simplemente recollan e digan, pois equivocámonos e cambiamos de posición. Pois benvido sexa que cambiasen de posición. Eso era o que debían de recoñecer públicamente e non sempre, porque todas as manipulacións informativas de alguna maneira tamén son un engano á poboación. Moi ben. Doña Marta? Bueno, dúas consideracións. En relación ao que vostede dixo das obras, en primeiro lugar, as obras que vostede menciona durante o mandato de Compostela Aberta non son comparables. En primeiro lugar, non son comparables nos retrasos e no grave retraso de comparar Concheiros, que aínda non está rematado, con esas obras. Polo tanto, eu creo que aí vostede está, tratando de mover a bolita e de facer comparacións que non teñan obxecto. Pero o máis grave para nós é que vostede sega, nesa senda, de falta de humildade, de certa soberbia de non recoñecer as cousas. Na nota de prensa, e voulle ler só un cachiño, na nota de prensa do Goberno Municipal do 17 de decembro, ao que vostede fai alusión dese encontro cos comerciantes, sobre as obras de Concheiros reafirmou o compromiso acadado co sector comercial do barrio de realizar actividades de dinamización tanto nestas datas como o ano que ven, unha vez rematen os traballos. E iso foi o único e exactamente que se dixo nesa reunión. Polo tanto, dos bonos corazón
que foi unha iniciativa que rexistrou o Grupo de Compostela Aberta con anterioridade a esta data para o pleno de decembro, é unha cousa máis concreta e unha iniciativa específica. E voulle dicir máis, porque Compostela Aberta é de sacar á luz aquelo que ten que ver coas súas iniciativas, pero tamén recoñecer no seu día, en ese pleno dixemos, que os bonos corazón eran unha boa ferramenta, que tal vez é a única ferramenta ou medida durante estes 2 anos que este goberno fixo e que a xente, os comerciantes, agradeceron. E que, por ser unha boa ferramenta recoñecida por Compostela Aberta nese pleno, entendíamos que para o barrio de San Pedro, tendo en conta o desleixo destas obras, esta era unha boa medida. Polo tanto, señor alcalde, máis humildade, menos soberbia, menos mover a bolita e recoñecer o que hai. Non lle gustou no seu momento que fóramos nós. Cando sale a prensa ou fala cos comerciantes, non lle gusta decir que isto ten que ver con unha iniciativa de Compostela Aberta. E, señora María Antón, non foi a única medida, por suposto, esta é unha medida, estamos nun pleno extraordinario falando desto e poño o foco aí. Por suposto, tivemos declaracións e sabe vostede todos os importantes números de achegas que hai na viabilización destes orzamentos 2022, que non é un voto a favor, con compromisos previos que non se quiseran aceptar no ano 2021. E das mentiras non lle falo porque, bueno, quedaremos para o pleno do xoves, pero das mentiras, de ocultar, daquela comunicación que se fixo ás 3 da tarde, cando houve unha rolda de prensa do concelleiro Javier Fernández, non esquecemos tampouco nós, que non se quiso dar conta dun novo retraso e se dixo que as obras iban maravillosamente. Non sei, igual teñen que facer un curso para saber exactamente que significa faltar a verdade, porque moitas veces faltan a verdade. Grazas, doña María. Grazas, alcalde. Señor alcalde, quizás tiera sido mellor que fose a señora Val quen defendera este apunte contable, porque a verdade é que a súa intervención defraudou e moito, porque mire, o argumento de falar da obra da Xunta de Galicia en este pleno non toca. Falaremos da obra da Xunta de Galicia no sitio que hai que falar da obra da Xunta de Galicia. E créame, este grupo fala desa obra coa Xunta de Galicia e sobre a súa marcha. Terá que ser vostede quen fale coa Xunta de Galicia, non nós. E sobre o camiño que percorreu ao proxecto de obra de Concheiros, la verdad que é lamentable o que acaba de decir, porque vostede está dicindo que o traballo dos técnicos municipais non é un traballo correcto, porque quen dá as licencias, sexa quen sexa o promotor, é esta casa. E se os técnicos municipais non estudaran ese proxecto, pois a verdade é que vostede está botando a culpa ao Departamento de Urbanismo. E, ademais, vostede sabe perfectamente como foi a cuestión. E a cuestión foi que este proxecto de Concheiros é unha iniciativa do Concello que, por incapacidade de Compostela Aberta, se lle quiso pasar a Xunta de Galicia e que volveu ao Concello, e vostede o sabe mellor que eu, porque tivo as conversas, para que fose o Concello quen realizase a obra. Non vou a poñer eu máis dedo na llaga, pero coido que tampouco é leal que vostede saque aquí este tema, porque realmente quen dá a licencia son os técnicos municipais e quen tería que perseguir o proxecto, pero tamén a obra é o goberno municipal. Entón, non quera a facer desculpas que non veñen ao caso. Nada máis, grazas. No turno de peche, simplemente vou reiterar 3 cousas. Non fun eu o que se atribueu os méritos, foi vostede. Por lo tanto, eu non vim aquí a presumir de nada, simplemente vim a clarificar algunha cuestión. Segundo, cando se aprobou o plazo do 22 de xaneiro, non foi o prazo que informaron os técnicos municipales, sino o que pideu a empresa, e nós o aceptamos, porque entendimos que era a mellor solución para defender a posición municipal. E, de feito, a vista de que non se rematou, o LUS teremos que tomar as decisións que correspondan con relación a esta situación, sempre buscando o mellor posible ou, alo menos, o menos malo posible. E o peor posible sería que a empresa abandonara a obra ou que a obra quedara paralizada sin evidía. Por lo tanto, nós entendemos que a obra debe continuar e de acabar o antes posible. Terceiro, nós o que lle dixemos ao barrio e aos comerciantes en todas as reunións e aquí no pleno é que non viamos unha convocatoria de axudas directas
o comercio como se nos pedía, sino que eso tería que ir na convocatoria xeral, porque na convocatoria xeral xa se tiña en conta a minoración nas ventas de cada tipo de comercio e, en función desa minoración, a axuda era maior. Por lo tanto, era un concepto que se tiña en conta. E, en última instancia, eu volvo a repetirle, nós recibimos un proxecto do ano 2018 que todos saben que non contemplaba nin as vivendas, non contemplaba os depósitos, non contemplaba a doble dirección, non contemplaba que as dúas beiras rúas estuveran equilibradas e tamén contemplaba que a plaza diante de Tía Castela tiña que ser de asfalto e non de pedra. Bueno, houve moitas melloras que se introduciron e, desde logo, nós non estamos contentos para nada de que foi como foi discurrindo esa obra. Pero, esencialmente, nós o que intentamos é resolver os problemas e acabar a obra canto antes seña posible. E estou convencido que o resultado pagará a pena para todos. Ordenamos a votación, señor secretario. Gracias, señor alcalde. Punto único, aprobación do expediente de crédito extraordinario número 2022, CREX 01, por importe de 75.000 euros. Votos a favor, por favor. Grupo Socialista, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular, el punto quedaría aprobado. Bueno, pues moitísimas grazas a todas e a todos. Nos vemos en un momento.